A asociación que loita dende hai 15 anos pola promoción e recuperación do camiño de inverno celebrará esta semana o seu 15º aniversario. Farano cun amplo programa de actividades que arranca mañá xover 5 de outubro coa inauguración dunha exposición no centro do viño da Ribeira Sacra en Monforte. A mostra permanecerá aberta durante todo o mes e abrirá xoves a partir das sete e media da tarde. A décima edición das xornadas do Camiño de Inverno será presentada nun acto posterior que contará coa proxección de momentos destes anos de historia do colectivo que preside Aida Menéndez. O Camiño de Inverno percorre a Ribeira Sacra e atravesa varios concellos, entre eles o de Monforte, Sabiñao, Pantón e Chantada. A partir das oito e media da tarde, Felipe Arias impartirá unha charla sobre os vestixos castrexos neste roteiro. Despois actuarán cantares do Asma. O día 5 haberá un roteiro dende o Castro d'Actonio en Monforte ata o de Castillón en Pantón.